Derrota do Boiro nos penaltis do Memorial Carlos Muñiz. O Arousa igualou os tantos locais para conseguir o empate e elevarse o triunfo dende os 11 metros. A pretemporada avanza e está a deixar encontros moi destacados para os equipos da comarca. Onte o Municipal de Barraña abriu as súas portas para acoller o Memorial Carlos Muñiz, no que se viron as caras o Boiro e o Arousa. Prevíase un partido intenso e entretido para os espectadores, no que se mediron un conxunto de terceira federación e outro que ascendeu a segunda. E as previsións cumpríronse. A igualdade non se rachou nos minutos finais e houbo que chegar á quenda dos penaltis onde os abrusás anotaron o triunfo. É un típico partido de pretemporada onde se ve que todavía os equipos aínda están en rodaxe e asimilando un pouco, pois o que queren os adestradores. A verdade que foi un partido bonito en canto ao espectador porque houbo 4 goles con bastante dinamismo e, foi unha pena que non fóramos capaces de conquerir a vitoria, que tampouco ten maior importancia o que non huberamos ganado. O importante era empezar a acoplar as pezas e pois asimilar as directrices que o corpo técnico lle pide aos xogadores e demais. E a verdade que moi contentos, gustoume tamén o Arousa, vese un equipo tamén competitivo para a segunda ref. Os de José Tizón saltaron o verde de Barraña coas ideas claras, pero nos primeiros compases a igualdade reinou sobre o terreo de xogo onde os dous equipos se anularon, polo que o 0-0 Luciano marcador o remate dos primeiros 45 minutos. Na segunda metade os boirenses afinaron a puntería e Quique Lorenzo Peque amosou o seu olfacto goleador para poñer o 1-0 no marcador. O Arousa respondeu e conseguiu o empate, pero os locais seguiron creando ocasións e Mateo Lago volveu a adiantar os brancos no marcador. Pouco durou a alegría, xa que os arousáns non tardaron en poñer novamente as táboas, 2-2 que seguía reflectindo no electrónico coa subio final. O duelo deu paso aos penaltis, onde o Arousa estivo máis acertado para levarse o triunfo e o Memorial Carlos Muñiz. O Boiro afronta esta fin de semana un novo duelo, os de José Tizón mídense o Bergantiños na final da fase autonómica da Copa Federación. Unha final que tamén nos toca e nos coincide competir con un equipo de categoría superior, un equipo que tamén é moi forte a nivel competitivo e dentro das nosas posibilidades pois vamos intentar disputar o partido da mellor maneira posible, aproveitalo tamén para ir mellorando na programación de traballo hasta o inicio de temporada e intentar facerlle fronte ao Bergantiños da mellor medida posible. Sabemos que é un rival moi potente, pero esperemos que non nos pase factura o partido deste mércores e que sexamos capaces de competir o máis dignamente posible contra un equipo de segunda ref. Este partido dispútase o sábado a partir das 6 da tarde no Julio Mato Matito.